seguimos agardando profesores naqueles colexios onde se demanda máis presenza dos mesmos, caso do desober, ou vanse incorporando ás aulas? Estamos demandando profesorado porque, como dicía o director do Río Cabe, é unha cuestión xeral desta zona. Falta profesorado, tanto profesorado ordinario como persoal de atención á diversidade de pedagogía terapéutica. Sobre houve movilizacións, a igual que na Pobra Brollón ou en Ribas de Sil, concentración ao longo de toda a pasada semana aquí diante o IES Río Cabe, vos pedides máis participación dos políticos da zona, non? Que tamén se comprometan con esas reivindicacións de algún xeito. Porque a Ribeira Sacra é certo que non é unha unidade administrativa e incluso pois un territorio turístico que nin ten traducción histórica, pero o certo é que os alcaldes da zona se reúnen en numerosas ocasións como feiras de viño ou a brindar en Monte de Ramo, precisamente hai pouco. Entón, habendo un problema común, pensamos que algo importante que se reúnan para tratar os recortes de educación e se planten ante a Xunta. E de que xeito vades a pedir máis implicación aos políticos locais, Paula? Temos unha serie de mocións que presentamos en Sober, xa está registrada, tamén en Monforte me parece que tamén en Chantada, e tamén pois valoramos enviar cartas a todas as alcaldías, pero o caso é que creemos que con presentar nun concello xa debería ser, pois, entendemos algo factible o de que ou varios alcaldes convocaran os demais para ver de como resolver o problema, porque sigue igual, non se solucionou a falta de profesorado. Pedides un pacto por un plan específico de ensino para o rural. Isto que quere decir, Paula? Porque se teñan en conta que aquí as rateos, que xa son elevadas, cando aquí se cambia de un ano para outro con que falte a veces un alumno na clase, xa baixa rateo, entonces hai que agrupar a dous cursos ou máis, como pasa na Pobra, e iso fai encima que o profesorado rote, que non haxa unha estabilidade en todo o ciclo educativo de profesorado co alumnado, que é algo moi interesante, non é algo que se recomenda que haxa profesorado estable. Entonces, pois dar unha estabilidade ao profesorado rural e tamén pois garantizar os dereitos dos nenos e nenas da zona para que teñan pois clases axeitadas, que non teñan que compartir con moitos alumnos con dous ou máis cursos encima, que despois resinquese a calidade do ensino. Falan os profesores tamén que reclaman máis compañeiros para as aulas, que nes máis se resisten son aqueles alumnos que precisan dunhas atencións especiais. No caso do IES Río Cabe, o director comentaba tamén que, cada vez teñen máis poboación inmigrante e eses nenos que moitas veces nin coñecen o noso idioma, pois tamén teñen máis dificultades e precisan máis profesorado. Ides un pouco máis aló e falades dos escasos recursos que temos en saúde mental e que neste caso tamén afectarían a determinada poboación infantil, non? Eso un pouco suple con profesores específicos nos colexios. Se non hai eses profesores, aínda se complica máis a cousa, o que vides a decirvos. É estruturalmente precaria a atención á diversidade dentro das aulas. Aquí en Sober temos a media xornada a profesional de pedagogía terapéutica, igual que lle pasa que lles falta no Río Cabe en outros lugares. Que sucede entón? Que non poden atender a todas as necesidades do alumnado, entón o que fan é deixar aos menores de 6 anos, que non poden traballar con eles no cole, e derívanos a atención temperá aos que precisan axuda. Isto fai tamén que se sature o servizo de atención temperá, que recordemos que tamén en Monforte non cubre todas as necesidades, non é un servizo que este efectivamente universalizado. Ao final, pois é unha roda que tamén vemos que últimamente están aumentando os problemas de saúde mental en poboación menor, e tamén hai escasos recursos no Hospital de Monforte, en xeral na sanidade do distrito sanitario. Entón, ao final, quen o paga son os máis vulnerables. Que os alcaldes se xuntan para outras cuestións, tamén para facer reclamacións conxuntas co fin de mellorar servizos para a poboación, en este caso para a poboación infantil. É un pouco o que reclama desde Interior Galego Vivo. Pois hai que dar esa petición, a ver o resultado das mocións cando se debatan nos distintos concellos, a ver se escoitan estas reivindicacións. Paula, non sei se queres engadir algo máis. Sí, que en algún xa se aprobaron na Pobra, si é certo que o goberno local está a fronte
de reivindicación, e aprobou moción por todos os grupos políticos, en Sober tamén goberna outro partido, aquí goberna o PP, pero aprobouse unha moción. Que sucede? Que tampouco se vai máis alá en unha reivindicación forte de toda a zona para plantarse ante este recorte que compromete a educación dos nosos fillos. Se houbera máis compromiso dos políticos locais, pensades que serían de outro xeito atendidas as vosas reivindicacións ou as reivindicacións de pais e nais e profesorado da zona? Cando hai movilización e presión, sí que se consiguen cousas. Se non se fai máis presión ante a Xunta, que teña do mesmo partido no caso de varios alcaldes, pois seguirán así as cousas. Pois aquí era tamén a valoración de Interior Galego Vivo a través de a voceira de Agroma Sober, Paula Vázquez Verao. Grazas por acompañarnos, Paula, bo día. Bo día.